Estamos aquí en Mos, unha hora antes, bateas, porque sempre chegamos unha hora antes, e vamos ver como é a pista. Ainda non sabemos se vai ser dentro ou se vai ser fora en terra. Está aquí Ester Bateas. Aquí está Iván Bateas. Bateas aquí colaborando na montaxe da pista. Pois chegamos unha hora antes para axudar. Un conserxe andamos preparados. Claro, mamá, non. Non vai ter pasalo ben. Non teño nada que decir ao respecto. Estamos xa na fase de grupos. Froitas, José Otero e Tania. Tania de 13-14. Temos aquí a Ester e a Manolo Bateas. Vai ser producir o debut de Ester na Liga Nacional de Billarda. Que sientes? Estás contenta? Contentísima. Por cantos anos hai que non colleas? Madre mía, se debe haber polo menos pois 60 e tantos anos. Que non xogo nin a bola, nin o... Sabes como lle chamábamos nós? O pateiro. A Marina tamén. É o pateiro. Xosé Rodiño, que vemos que ainda sufre as lesións da violación que sufriu durante o secuestro. Parece que Pinto quere disculparse públicamente ante toda a LNB por ese acto de gamberrismo. Sí, Faísca discúlpase, o recoñecemento da súa culpa vai que continúe. Que alguén saque a funda aí. Entrou Xosé Rodiño. Iso para empatar. Pasa Xosé Otero a final, primeiro finalista. Rubio que se coloca concentrado, a da Judalla non dan crédito, están llegando al final. Vamos Rubio, Rubio e falla. A ver, Iván, metemos final de Batea. Xosé está acojonado. Xa é unha maldición, a maldición da final. Iso pasa che por non vir a falar co maestro. Bueno, isto creo que é a túa terceira final, non, deste ano. Hasta agora creo que non has xogado ou ganado ninguna, non? Cuarta. A cuarta. Esta penso que vai a ser a cuarta, porque a estes rapaces hai que ilusionalos desta maneira, sí. Polo que vexo está justificándose a túa derrota de hoxe, non? Exactamente. Moi ben, pois veña, sin presión, ahora vai Xosé Rodiño. Hoxe non quere que se lle escape este torneo, quere acabar a maldición da final. Aí vai Iván, que está moi forte hoxe.
Iván. Psicólogo. José Rodillo, que pasó muy mal estas semanas. Caja línea. No, deixo. No. Vamos, José, confiamos en ti. José, Ahí vais, José. ¡Dentro! ¡Gana José! Acabó esa maldición. Sí, señor, merecido. Piña, que saque a su cuarta final. José, eras líder. Me pena romper a maldición con un bateas. No, non pasa nada. Eras líder, seguirás líder. Ben xogado. Iván, que? Que? A túa terceira final na LNB, na Liga, neste ano, que sintes? Nada. Evidentemente, vai que vas a sentir nada. Aquí hai que xogar e xa está, falase na pista, non? Moi ben. De comer o pan ese que fan en Mos, tío. Vamos, Rubio, parado. Turno para Rubio, non gañou, pero pode levarse de Varados. No, parece ser que tampouco. Turno para Santi, non gañou, pero pode levarse tamén de Varados. Isto vou decir sempre. Para Montevideo. Santi, Ahora. menuda vergüenza de final de trofeo de Varados, por favor. Tira José Otero. Pero o torneo no votos. Santi deixa o Varados un segundinho, que José Otero dixo que ia facer outro. Erra José Otero, e finalmente, sendo moi fácil, non para facerse co aberto, pero polo menos co premio de Varados. Dijo Campo, non supera o sí. Supera, joder. Iván de Bateas, paise tamén co premio. Subcampeón. Es mucho más que campeón. Iván de Bateas. Despois, a campeona do torneo, neste caso, é Maika de Bateas, está por aí. Un aplauso para ela. Debut de victoria por primeira vez. Espera, non te vayas. Que ademais... Un aplauso para ela. Campeón de Varados. Atención que temos sorpresa que hoxe vamos a ter en directo o himno de Bateas cantado por todo o equipo. Bueno, pero antes, campeón de Varados, aquí outra vez con nós, Iván de Bateas. Un aplauso para él. Iván. Toma, hombre, que ten unha tía de Albariño tamén. Si non hai vestimos, será que non atopes que la veo. Di que ten 14 anos, Bueno, Iván, que anos tes? 14. Que anos tes, si non requisamos o premio. No. Bueno, por último, campeón individual, o torneo do Alberto de Mos, para José Rodillo de Bateas. ¿Algo que decir, José? A destacar a presencia da matriarca de Rodillo, que foi a que me deu suerte para gañar este... Un aplauso, por favor. Un aplauso para a matriarca do clan Rodillo. José, que lle adica victoria a súa nai, iso sí que é un fillo, non como a outros. Rídelos, pero... Xa ten un galo de Mos no corral e agora vai ter outro no salón. Bueno, e por último... Para, José! ¡José! Que se quedou atrás, perdón. A ver, Luis, hay que cantar, Un respón. Diga o premio ainda. Tamén do Luis, porque se rompe por esa folga de fame. Luis, que rompe a folga de fame, non leva puedo proteína comer animal, o pode comida. comer o roscón. Non podo. Non pode que leva juegos. Ten trazas. E por último, campeón individual do torneo, ou campeón por equipo no torneo, se alguén tiña alguna dívida, Bateas! Bateas, por favor, a chegarse.
A ver, achegaros aquí, os bateas, o gaiteiro da Almuña tamén, por favor. Ven para acá. Tenen aquí o porte da queimada, cos carros, augardente, Sacamos a foto xa así. e unhas botellas de viño. Pero, primeiro, ahora, antes de marchar, achegados, por favor. Antes de marchar, un segundinho que teñen que anunciar algo os compañeiros de 13-14. O próximo torneo, día 5 en Salceda, hai que vir disfrazado, sábado de carnaval, e despois festa. Tamén temos unha festiña organizada no local, o que interese, xa sabes, vale? Bueno, a pasalo ben, veña. Hala, cantar. E ahora, en primicia mundial, en directo, cantado por todo o equipo de bateas, por favor, as voces aquí detrás para que se escoiten máis. En exclusiva mundial, por favor, que alguén grave isto, este documento histórico. Fillos de mar. A ver, graba ben. Entonces, qué cabrón. No, me graba. Vale, medio por aí. Déjame, si no. Máis cerca. No, joder. Fillos de mariñeiros e labradores, bateas somos palanadores, o noso obxectivo é o varar, golpeamos forte para avanzar, enterraré a herba e asfalto, sempre bateas no máis alto. Enterraré a herba e asfalto, sempre bateas no máis alto. É primicia, xa veredes Non ensayan, non quero saber nada. Está claro que isto é para convidar aos equipos a que non fagan un himno, por favor. Que ningún equipo máis se anote a facer himnos. Había que cantar cando peor que a xogar, Non están aquí nada. Mira. Vete, por favor, con o porte da Almuña queimada, témolo jodido botellas para de facer aguardente e as de viño que unha hai. exhibición do himno porque non vamos a gañar na vida. Porque non vaya disfrazado a Salceda, non Vamos a chega. empezar. Vou tocar o himno da Almuña tamén. Pois cando E a Villarda tamén, non solo el, sino disfrazado e a Villarda disfrazada. Mira o da Almuña, escoita o da Almuña ahora. Atención, o himno da Almuíña. O himno da Almuña sonando de fondo. Está para acá, vete. Agache, que tiempo, que tiempo. ¿Cómo está roto? Mira. Arriba. Atácale, Gil. Non sabe nada, Sabe. Premio moi agradecida, Yolanda, como sempre, toda a gratitude. Moitas gracias. Tamén temos trofeos de Pirucha, que gañou un lote de pins. Para Rubén Otero. Aquí temos a Rubén Otero. Pois era o máis listo do programa. Non era por iso. Por Sí, hacer va. 2 lotes. Dous lotes de Porque pins. acertou dúas preguntas moi complicadas. El que teña Google. No, un era... No, foi Google, que eran de rapidez. Como sexo. Bueno, por último, temos aquí tamén un sobre de algas para que probedes. Que teña os collóns como pelotas de baloncesto, que se acerque a reciba as algas. No, en serio. Os experimentais da cociña moderna, son algas... bueno, isto vai nos explicar o Camilo Luis, porque eu como comida normal.